Explícanos como é o proceso de traballo para chegar a facer un libro destas características. Pois, neste caso o libro foi primeiro escribir un guión completo de texto, que pode ser un guión de cine ou un guión para unha novela, logo facer un storyboard. Ao contrario, non? Pensas que estamos moi empeñados moitas veces, tanto como individuos, como sociedade, en protegernos de algo, non? De protegernos de que nos afecten as cousas.